Os bombeiros de Boiro rescatan un veciño de 93 anos de Rianxo ao caer na súa casa. Foi el quen deu a alarma a través do seu dispositivo de teleasistencia. Unha vez socorrido, foi trasladado ao Hospital Clínico de Santiago. O dispositivo de teleasistencia no fogar axuda a un home de 93 anos en Rianxo a recibir socorro. Ás 4:45 desta madrugada, os bombeiros de Boiro recibiron un aviso nesta localidade para auxiliar a un home que caíra na súa casa. Foi este dispositivo o que axudou ao veciño de Rianxo a pedir auxilio. Unha vez no lugar, os bombeiros tiveron que entrar á vivenda dende o fogar contiguo. Se chamou ao 112 porque pedía unha asistencia sanitaria ao 061 para unha persoa caída no domicilio en Rianxo, na urbanización Virxe de Guadalupe, un segundo piso, que non podían entrar pois porque tiñan a porta pechada e deranlle o botón de teleasistencia a persoa maior que estaba caída no chan e non sabían o estado e estaban a entrar porque non había acceso. E nada, desplazouse unha dotación de bombeiros do Parque de Boiro e ali a maniobra máis fácil foi entrar por a vivenda lateral pegada a esa mesma vivenda e saltar de un balcón a outro. Saltamos de un balcón a outro, a porta do balcón estaba sin pechar, entón dentro da vivenda xa se pudo abrir desde o interior. Unha vez socorrido, o home foi trasladado polos servizos de urxencias sanitarias ao PAC de Rianxo e dende ali derivouselle ao Hospital Clínico de Santiago. O maior, pois que caera na sala, estaba consciente, non estaba, só que non se podía levantar. E nada, no momento que entraron os servizos sanitarios xa se fixeron cargo del e foi trasladado a servizos sanitarios á clínica. En principio non, pois parecía que é unha simple caída, o que pasa que a persona maior non se pudo mover e ao ter o cordón de teleasistencia, pois premeu o botón e xa se deu alerta ao 061 e derivaron as chamadas hasta que nos podemos entrar ali dentro. Un operativo que non se podería ter levado a cabo sen a alarma do Servizo de Teleasistencia, que axuda continuamente a bombeiros e diferentes entidades de emerxencias a auxiliar o antes posible aos danados. É bastante habitual este tipo de servicios de persoas maiores que caen dentro da casa. A veces son simples caídas, sen maior consecuencias, só que son persoas maiores non se poden valer por sí mesmos e outras sí, pois producen outras lesións de roturas ou tal, pero bueno, sí que é bastante frecuente. A recomendación genérica é de que algún familiar teña chaves e que este en contacto, ou sea, que poidas ter un teléfono que chamarlle, ou outra máis sencilla que ter unha doble pechadura, é dicir, que unha pechadura de doble, bueno, ten outro nombre, pero que se pode abrir por dentro e por fora, vamos, ainda que a persoa este pechada por dentro, teña chave posta dentro da pechadura, pois que desde dentro se pode abrir, o sea, desde fora se pode abrir de forma individual igual.